Rafa, non che parece que o outono é unha leria? Unha leria? A min soame que é unha estación. Pero é a máis aburrida. Por? Eu creo que é chula. Non vai frío nin calor, pódese xogar coas follas e, sobre todo, comemos castañas. No outono, Tupa sempre nos manda recoller follas. Sí, iso é unha leria, pero iso podería cambiar se construímos a máquina recolle cousas. É boa idea, pero sigo pensando que a Tupa non lle fará graza que lle desmontemos a lavadora. Ai, algún día poderei ter a miña propia lavadora. Polo menos o outono só dura 3 semanas. Pero que dis? O outono pode durar anos. Anos? Iso non pode ser. Pois estou seguro. E como o sabes? Nunca oíches a Tupa dicir que está no outono da súa vida. A verdade é que sí. E desde cando yo ois dicir? Desde hai moito tempo, quizáis meses. Ou anos, que é o que eu dicía. Eu sigo pensando que dura 3 semanas, mais pareceme moito. Equivócaste, pero podemos preguntarlle a Fante, que seguro que o sabe. Hola, Fante, temos unha dúbida. Son todo oídos. Resulta que Rafa e eu estábamos falando de canto dura o outono. Eu digo que 3 semanas. Pois eu creo que pode durar varios meses ou mesmo anos, verdade, Fante? Ningún dos dous ten razón, rapaces. O outono sempre dura 3 meses. Pero iso é moitísimo tempo. Pero entón, canto duran o resto das estacións? Pois duran todas o mesmo, Rafa. 3 meses. Estás seguro, Fante? Porque a min o verán pareceme que dura menos tempo. Iso é que quizáis o pases mellor e paréceche menos tempo, pero todas as estacións duran o mesmo. Días, semanas, meses, estacións, isto é unha lea. Tranquilo, Tutu, para iso temos o estaciómetro. O estaciómetro. É unha máquina que nos di en que estación estamos. E por que non o dixeches antes? Onde está? Na miña cabeza, Tutu, pero non te preocupes, é fácil de construir. Fante, deixaríasme desmontar a túa lavadora? Só necesitaría algunhas pezas. Non, teño unha idea mellor, rapaces. Faremos un calendario, a calendar. Un calendario? Un calendario serve para contar o paso do tempo en días, semanas, meses e anos. Así podemos saber a data na que nos atopamos e marcar as datas máis importantes. Como o meu aniversario. Ou o Nadal? Exacto. Pois eu quero un calendario. E eu tamén. Despois dareivos un, pero agora imos facer un especial, un calendario das estacións. Que vos parece? Ben! Cada un de vos debe traer 3 cousas relacionadas cunha estación. Nina, da primavera, Tutu do verán, Rafa do outono e Linda do inverno. Eu esperareivos na miña casa. See you later. Non entendo moi ben para que temos que traer estas cousas. Hola, Fante. Hola, rapaces, trouxestes o que vos pedín? Perfect. Pois vide comigo. Que é isto? É o calendario. Agora necesito que me vayades dando as cousas que trouxestes. Empecemos pola primavera. The spring. A ver, Nina, que nos trouxeches? Unha flor de cadeira para augas. Todo moi primaveral, moi ben, Nina. Pon cada un deses obxetos nos retángulos da fila verde que será a primavera, the spring. E ti, Tutu? Que trouxeches para o verán, the summer? Pois eu trouxen un flotador para bañarse, unha pelota para xogar na praia e unha lata do refresco que me gusta beber cando vai moita calor. Perfecto, Tutu. Pon os teus 3 obxetos nos ocos da fila amarela, que será o verán, the summer. Rafa, que trouxeches? Entendo da cabaza e a piña, pero por que trouxeches unha culler, a spoon? Porque cando termina o verán, Tupa empeza a facer sopas moi ricas. É verdade, Tupa fai sopas moi ricas. Rafa, pon os teus 3 obxetos na fila marrón que será o outono, the autumn. Linda, que trouxeches para o inverno, the winter? Roupa de abrigo e unha cenoria como nariz para facer un boneco de neve. Paréceme moi ben, Linda. Por favor, coloca as túas cousas na cuarta fila, que será o inverno, the winter.
Agora tedes un calendario de estacións. Cada cadro é un mes do ano e cada fila, cos seus 3 meses, corresponde a unha estación. Este aro indicarános en que mes estamos. Pero como funciona? Cada vez que pase un mes, deberedes poñer o aro no seguinte mes. Así saberedes sempre en que estación estades e cantos meses quedan para as seguintes estacións. É genial! Estou desexando que pase un mes para usalo. Grazas, Fante. Grazas, Fante. Este calendario é ultra enxeñoso, funciona sen mecanismos nin pancas. Ao final non me fixo falta utilizar ningunha das pesadas pezas que trouxen. Claro, Rafa, por iso me pesaba tanto o saco. Ola, nenos. Fante, cando poidas achégate á miña casa. Quero que lle botes unha ollada á lavadora. Que lle pasa? What's wrong? Pois non o sei, a verdade. Pola mañá funcionaba, pero agora é como se lle faltasen pezas. Rafa, non saberás nada disto. Rafa? Marchou por ali. Rafa! Pero que lle dará a esta xirafa coas lavadoras?